Estes dous textos están aínda, por así dicir, na fornalla, forman parte, son inéditos, forman parte do traballo dos últimos meses, en que despois de bastantes meses e incluso anos alonxado da poesía, pois algo me golpeou, pode ser a necesidade de recuperar o diálogo comigo mesmo e a reflexión. Son dous textos en transformación. No día de hoxe pois xa variaron do que inicialmente foran. O segundo é un texto, un poema máis de reflexión persoal. Lipó, vello mestre. Lipó, vello mestre, que de lonxe me observas, quixen ser como a ti, a lúa é testemuña, bebedor andareiro, tafur, poeta ás veces, e debuxar un día o trazo indescifrable que abarca a man do home e abre as portas dos templos. Traizoeite, ben sei, e borrei os teus pasos. Hai cidades que nunca me abrirán a súa bruma, hai paisaxes que nunca me acollerán solemnes, hai licores suaves que foxen aos meus labios. Traizoeite, ben sei, e prometín seguirte no cabo da luzada e desangrar a hora en que a camelia exhala o seu único aroma para o que sempre agarda o saberse escollido. Lipó, vello mestre, a vida vai torcendo o seu fío implacable con urdime de espiña, a vida vai tramando o lenzo en que volvemos o corpo frío exangüe de todas as promesas.